Benvidos e benvidas á Pena Molexa, lugar de moitas lendas. Lugar no que, en noites como as de hoxe, poden acontecer cousas sorprendentes, inimaginables. Unha destas lendas conta que a Pena Molexa a fixo unha vella co dedo maimiño, e que o día que esta vella retire o dedo será a fin do mundo. Outra das lendas nos di que a Pena Molexa gardaba 3 mulas de ouro. Un día chegou un home co libro de San Ciprián, o Ciprianillo. Leuno desde a primeira páxina ata a última, de arriba a abaixo. Desleuno desde o final ata o comezo, de abaixo a arriba. E así desenfeitizou as mulas e levounas. Fálase tamén de que hai por aquí unha galiña con pitos de ouro que aparecen na mañá de San Xoán. Un día, unha muller apañou os pitos, meteunos debaixo da saia e foise para a súa casa. Cando chegou, os pitos xa desapareceran.
Pena Molexa, debaixo da terra, habitan os mouros, seres de clarísima pele e cabelos douro, seres de bon porte, con roupas e xollas de grande valía. Ás veces aparécense no noso mundo, como a moura que se aparece todos os anos na noite de San Xoán nesta pena, peiteando os seus louros cabelos cun peite de ouro, mirándose nun espello e asollando os seus tesouros. A moura busca un home digno e xoven, así que lle pide ao home que pasa por ali que escolla o tesouro máis prezado. Os cobizosos escollen a peza máis grande do seu tesouro e a moura desaparece. O obxecto convértese en carbón e el fica tamén encantado nunha pedra. Testemuña destas historias son todas as rochas da Pena Molexa, que nesta mesma noite, a noite do solsticio de verán, transfórmanse nun rei e os seus guerreiros e guerreiras, para lembrarlle a xente que estarán aí para gardar a terra, vixiando os montes, as casas e os nosos vellos e vellas, que son os que gardan as nosas tradicións.